Señores, agora fagolles unha pregunta. Algún de vostedes tivo algunha vez unha bicicleta de madeira? Veñen de vello, pero non adoitan ser as máis comuns. Con todo, temos moi preto un sitio que afinan en Enxeño para que a madeira sexa perfecta para os que demandan flexibilidade e resistencia. Este sitio é unha fábrica de Verín. En Natalia Penas temos bicis de todo tipo, pero iso sí, co cadro feito de madeira, verdade? Pois efectivamente, moi bo día, Tati. Co cadro feito de madeira, digamos que son esas bicicletas que teñen máis unha proxección profesional, pero aquí temos bicicletas feitas íntegramente en madeira. Teño que decir que, por exemplo, unha destas madeiras, o primeiro que xa contaron na súa man con unha destas reliquias artesanais, e casi atreveríame decir exclusiva, é Iván Raña, que estes días anda preparando pois ese Ironman. Non sei se levou unha bicicleta casi idéntica a esta que podemos ver ás miñas costas e que, por certo, xa andivo pola estrada, xa probou tamén e xa fixo os seus kilómetros como día o outro. Estes días, mañá mesmo que comeza esa volta a España precisamente en terras galegas, o mellor moitos ciclistas sería llevou pois levar unha destas bicicletas para conseguir éxitos na súa carreira. Son bicicletas que temos que decir, ademais, que son pioneiras, xa non son Galicia, xa non son España, sino mundialmente, porque a idea, a orixe de crear este tipo de bicicletas está aquí en Verín, alá polo ano 1922, a través dunha historia que lle contou o seu pai Gerardo, que é o patriarca que hoxe leva esta fábrica de madeira aquí en Verín. Contoulle unha historia de que un homiño, a través da súa fábrica de madeira e unha pequena forxa, fixo unha bicicleta de madeira. E a Gerardo quedoulle ese conto e cos seus fillos foi pouco a pouco. Levan 4 anos traballando neste proxecto que hoxe día pois xa eu casi a punto de decir que pode ser unha boa opción para un sector que nos últimos tempos corre tempos difíciles. Coñeceremos as características e peculiaridades que teñen estas bicicletas, que hai que decir que tamén xa moitos profesionais están valorando e probando. Incluso están dándolle puntuacións e valoracións moito por riba, digamos, das novas tecnoloxías, como poden ser as bicicletas de aluminio ou de carbono. Pero como eu neso casi mellor vamos a deixar que sexan eles os que nos presenten estas reliquias exclusivas, pezas artesanais que, por certo, xa están chamando a atención de mercados como o do Xapón ou os Estados Unidos. Eso sí, a nivel centroeuropeo tamén van un chisco por diante, porque nós tamén xa temos algún encargo que a día de hoxe xa ten destino concreto. Nuns minutiños volvo e desvelámoslle todos os segredos destas bicicletas e tamén a onde van comenzar a facer kilómetros, por decirlo de algún xeito. Case son pezas únicas. Falamos de bicis de madeira, de vehículos alternativos que substitúen o metal ou o plástico, pero que achegan a mesma utilidade. Poden parecer exclusivas e non só polo seu deseño, senón pola súa produción e o seu acabado. Un traballo artesanal de expertos que impide así que poidan ser facilmente substituíbles. Xa saben que hoxe a nosa compañera Natalia Penas está en Verín. Natalia, nunha fábrica onde saben ben como é este traballo artesanal, porque levan máis de 70, 80 anos facéndoas, non? Pois, digamos que a orixe sí, naceu no ano 1922, aproximadamente foi cando surdiu esa idea, pero levan 4 anos investigando sobre a materia, sobre o campo precisamente, como conseguir o deseño e levar á práctica pois o que hoxe temos aquí nas nosas mans. Esta bicicleta está feita íntegramente en madeira, é un pouco máis pesada, pero que a verdade é que é moi vistosa e que nos daría unha voltiña pola cidade aforrando cartos, co que custan agora as gasolinas e os gasóleos. Tamén aforrando cuestións de tempos, porque nunha bici aforramos o problema do tráfico. Xerardo, xa estou presentando algunhas das ventaxas que teñen estas bicicletas, pero ainda son moitas máis, non? Sí, a verdade é que sí. Bueno, o que decías ti, además ecológico, todo o consumo de petróleo e iso que evitamos ca bicis, estas bicicletas, ao ser de madeira, é un material moi flexible, aparte ao mesmo tempo rígido, e absorbe todas as vibracións, que é das características máis que busca hoxe o ciclista, a comodidade na bicicleta, non só a rixidez, que a veces confundimos rixidez con comodidade, e despois o que volvemos ao mesmo son os materiales reciclables e renovables, como é os árboles e todo. Nós sempre utilizamos madeiras además con certificados PEF, que son os que
son os que manteñen todo a arboleda, todo que se regenere, todo o tema isto, o sea, as talas controladas e todo este tema. Decía eu que a idea xurdiu alá polo ano 1922, pero levades 4 anos traballando. Fabricades fundamentalmente o cuadro. Vía agora, eu ensinaba esa bicicleta feita íntegra en madeira, pero vos traballades máis ben o que son os cuadros, non? E xa temos grandes ciclistas que a están probando. Iván Raña ten unha, pero aquí convidamos aos nosos galegos, por exemplo, tamén a Javi Noia, que acaba de vir desas Olimpiadas, que as probe, ou Óscar Pereiro, non? Sí, a cualquiera que estemos disposto a deixarlle unha bicicleta para que a probe, que vexa que ben vai o tema este nos servicios e todo eso sin problema ningún. De feito, xa nos fixeron tamén unha revista de nivel nacional de moita tirada, un reportaxe tamén. Estuvo a triatleta tamén Cristina Zanza, que foi campeona de España 3 veces, e quedou maravilloso. Pepe Saborido, o manager de Raña, tamén estuvo probando. E hai que dicir que sodes pioneiros en Galicia, en España e mundialmente, e que aparte xa tedes encargo, sobre todo, creo que o mercado americano xa se está interesando, os xaponeses, e eu creo que temos por aí un cuadro dunha bicicleta que xa ten destino concreto. Sí, este cuadro, concretamente un cuadro que temos aí, vai ser para o ultrafondista Clinton Summer, que vai facer unha proba de ultrafondo que consiste, vai salir de Alicante e vai subir por a Quebrantahuesos hasta Tourmalet sin parar. O sea, vai facer casi 70 horas en bicicleta cun cuadro dos nosos. Xa estou cansada, eu ainda non montei na bici. Sí, a verdade é que sí. Son 70 horas sin parar con un cuadro dos nosos, como te estou dicindo. Isto se realizará o 5 de outubro, esta salida desto, o sea que é unha prueba que para que vexa a xente que estas bicicletas responden sin problema ningún. Se entra esa dúbida, o mellor a veces de material e tal, e resiste e tal, o típica pregunta. No. Isto está testado, además. Vamos, resiste, teño que dicir que, por exemplo, eu collín antes cunha man aquela bicicleta coa que empecé facendo esta presentación. Non pesan nada, é unha gozada de bicicleta, pioneiros, a verdade é que é unha maravilla. Esperemos velos pronto pola rúa, porque tamén, por exemplo, este modelo que temos máis adiante está pensando máis para a cidade, non, Xerardo? Sí, este modelo é un modelo cruiser, o chopper, que se está moi de moda, sobre todo nas costas e por aí. Está pensado máis en paseo, que tamén leva o mesmo sistema de fabricación, que é a mesma técnica, que somos pioneiros. Sobre todo hai que destacar que somos pioneiros na nosa técnica de fabricación dos nosos cadros, é única no mundo a nosa técnica. Este é unha máis pensado en paseo tamén, unha bici moi elegante, como podemos ver. Para todos os gustos que temos aquí. Estamos quedando sin tempo, por eso non temos a posibilidade de seguir debullando en todas as características que teñen estas bicicletas. Xerardo, graciñas, eu creo que pronto as veremos pola rúa. Estes días que temos a volta por aquí por Galicia, eu convidaría a todos os profesionais que a probasen se teñen ocasión, porque merece a pena.